Estas últimas horas está habendo inspeccións de traballo da Consellería de Traballo acompañados da Guardia Civil. Que opina destos controles? Yo creo que sempre hai que cumprir a lei, pero me parece que cumprir a lei non significa facer unha sobreactuación no cumprimento desa lei. Que os inspectores de traballo teñan que ir acompañados da Guardia Civil me parece excesivo e unha sobreactuación do Ministerio de Traballo e do Ministerio de Interior. Creo que neste momento de crisis económica o que sería bo é que deixaran a xente traballar, que puxeran as menores problemas posibles e, por suposto, cumplir a lei sempre razonable e sempre necesario, pero non me parece que unha imaxe axeitada nun momento de dificultade económica evidente que familias que tradicionalmente veñen facendo a vendimia teñan que ser inspeccionadas pola Inspección de Traballo e pola Guardia Civil. Creo que esa sobreactuación non a comparto e me parece que é un erro, en algúns casos unha provocación innecesaria. Cumprir a lei sí, pero provocar non.